Bueno, acabamos de enterarnos de que ven a ministra mañán e eu o que me gustaría é continuar unha conversa que iniciamos o día da conferencia de presidentes. Había unha proposta do goberno que despois o presidente do goberno decidiu que non se votase, nada ali, incluído as súas propias propostas, pero había unha que nos parecía interesante, que era seguir facendo vivenda pública nunha cofinanciación. O goberno ofrecía o 60% e as comunidades autónomas tiñamos que poñer o 40%. E, polo tanto, bueno, Galicia é unha comunidade saneada, igual que outras ali dixeron que esa cofinanciación non a podían asumir. Nos podemos considerar, o que lle pedín nese momento era saber as condicións, sobre todo en plazos, porque o que non se pode poñer é plazos que non se poden cumprir, e non sabemos, estamos demostrando aquí, os meses que fan falta para urbanizar e despois construir vivendas, e se eses plazos son razonables, nos podemos aceptar, e despois tamén o que nos teñen é que dar a capacidade, ter esa flexibilidade suficiente para permitirnos facer o tipo de vivenda que sabemos que agora mesmo é necesaria en Galicia. É dicir, digo, porque ás veces veñen as propostas dende o Estado, do Goberno Central, pensando que todo España é o mesmo, cada comunidade autónoma ten as súas peculiaridades. Por tanto, si se pode adaptar ao tipo de construcción de vivenda, ao tipo de promoción, o que aquí se está demandando, e ao mesmo tempo os prazos son razoables, estaríamos dispostos a negociar co Ministerio e a chegar a acordos rápidos e ter financiamento, porque máis outras cosas que estaban pedindo, constitución dunha sociedade pública para promover vivenda, nos atemos dentro do mes de xaneiro, está promovendo vivenda moito máis rápido, blindar o carácter social, que sempre as vivendas sociais sempre teñan, o que decía antes na intervención, sempre teñan ese carácter social, é dicir, que non pasen despois o mercado libre de vivenda. Todas esas cosas estamos facendo. Por tanto, espero que cheguemos a un acordo, e aparte, neste momento digo que é difícil, vendo que estamos vendo no Goberno Central, están ocupados noutras cousas, pero agardo que se den conta de que isto tamén hai que atender.